que se chega ao final, escolleran algo de pena que podemos. Sempre pasa o mesmo, sí. E aínda por riba faltan aínda 2 días de cole. Ai, non me recordas, xa teño 8 de vacacións. Pero veña, imos presentar a outra actuación. Sí, veña, agora toca ir con outra canción. Un novo aplauso para estas rapazas. Sí, eso. Galaxy silence, who are